Moitas grazas por vir a esta convocatoria. Claro, estamos aquí para falar do servicio de apoio escolar. Cando nos identificamos que hai un problema co servicio de apoio escolar é porque unha serie de nais e pais de nenos que reciben este servicio poñense en contacto con nós e con os diferentes grupos da oposición, incluído o grupo de goberno. Nos neses días fixemos todo o posible para que non se perdera este servicio e para que o Concello buscase formas de contratación. É un servicio que empezou en marzo do ano pasado e que remataba en marzo deste ano. Claro, efectivamente remataba o contrato, pero o Concello ten formas de contratación máis aló de cando remate unha concesión a unha empresa. E como estábamos na última semana, en marzo, un momento crucial para os escolares, dende Ourense en Común barallamos a posibilidade de financiar este servicio. Ourense en Común, como moitos vos sabedes, ten unha serie de fondos destinados a un uso social que proveñen das doazóns do salario das concelleiras. Na semana seguinte a esta realidade, facemos todo tipo de xestións. Reunímonos cos profes do servicio, reunímonos coa empresa, pedimos un orzamento e cando tiñamos todo isto, levámoslo a unha asamblea participada e aberta, na que se tomou acta e esa acta fixose pública. Levámoslo a unha asamblea e a asamblea decide que podemos facer unha doación privada para que se continúe con este servicio. Digamos que se inician as clases, inicianse e outra vez están unha semana e de repente cortanse as clases. Entendemos que se cortan xusto cando se fai cando transcende que quen está detrás da financiación é Ourense en Común, porque nós decidimos facer esta doazón, pero temos moi claro que non queremos sacar ningún tipo de rendemento político nin electoral sobre esta cuestión en concreto. De feito, a ningún de vos chegou unha nota de prensa, ningún audio, nin ninguna información de parte de Ourense en Común sobre esta cuestión en concreta. Esta cuestión sae á luz porque un xornalista lee as nosas actas, que son públicas, e efectivamente lee as nosas actas, chámame a min e tampouco temos nada que esconder. Eu contolle a realidade do que hai e en que imos a gastar os primeiros fondos que temos da doazón dos soldos das concelleiras. Cando se fai público, anúlanse as clases. Non sabemos moi ben por qué. Nos estamos en conversas coa empresa, nos contará o que nos dixo a empresa, pero non sabemos moi ben por que se finaliza. E xa no último momento lemos as declaracións en prensa do Partido Popular dicindo que Ourense en Común minte, que Ourense en Común non está pagando ningún servicio, que ademais o Concello de Ourense está dando alternativas a todos eses nenos e nenas que se quedaron sin este servicio. Nos toda a semana pasada estivemos en contactos cos directores, con algúns dos directores dos centros afectados e outra vez coas nais e os pais dos rapaces que se afectaron por este corte no servicio. A realidade é que non todos os nenos teñen unha solución, non é verdade. Hai nenos que se quedaron sin servicio de apoio escolar, que agora mesmo finalizarán o curso sin ter ese servicio de apoio escolar, cando o identifican nenos, pais, nais e profes, incluso directores, cando o identifican como unha necesidade que exista ese servicio de apoio escolar, incluso que se poda ampliar, pois finalizarán o curso sen este servicio. Sei o que dirá a concelleira porque lín a nota de prensa. Sei que dirá que se lle deu varias opcións aos pais e as nais para que os nenos continuaran outro servicio. Ben, ninguna das opcións propostas teñen a calidade e os mesmos criterios que a opción que se barallaba antes. Entre elas, fala dun apoio escolar nos centros cívicos. Xa saca o apoio escolar que se daba nos propios centros educativos, xa o saca o centro cívico, pasan de ter eses nenos 4 horas de clase de apoio escolar semanais a 1 hora semanal. Efectivamente, estamos a falar dun servicio de apoio escolar para familias con poucos recursos, pero terán poucos recursos, pero teñen a súa dignidade. E non van a aceptar un servicio moito inferior do que se estaba dando. Entón, por un lado, deixan de financiar, dan respostas totalmente insuficientes, alternativas totalmente insuficientes e, ademais, boicotean cando hai unha entidade privada que financia este novo servicio.
Folga dicir que o servicio paralizouse, non sabemos moi ben onde está o problema da parálise, se que houve presións dende o Concello, paralizouse en canto servicio público, e que agora non temos forma de volvelo a implementar. Está totalmente na responsabilidade do grupo de goberno.